Bueno, simplemente por precisión xeográfica, non son dos Peares, o Peares é unha esquina da Peroxa, que é o meu concello. É máis coñecido os Peares, pero eso compartímolo con outros concellos, tanto de Lugo como de Ourense. Bueno, de entrada, agradecer á Sociedade Galega de Pastos e Forraxes o convite, que me permite, por lo menos, pagar unha pequena parte da débeda moral que eu sinto que teño coa sociedade, porque é unha criatura que coñezo desde que naceu e que coñezo a boa parte dos promotores, pero que non tiña participado até agora de forma activa en ningún dos eventos. Mirando o título, e cando vin o programa, pareceume que o título iba a sonar moi pretencioso. Isto de como configurar os espacios rurais menos vulnerables ao lume. Entón, advirto esa de entrada que ninguén espere de min as solucións aos problemas que antes nos se veu falando e, sobre todo, nos resumiu Juan Picos. Por tanto, Juan e eu compartimos ainda hai un mes tamén outro evento sobre os incendios e, como era previsible, cando vin o programa, pois boa parte do que vos podía contar na primeira, sobre todo na primeira parte da miña presentación, pois vou ir moi rápido porque me remito ao que expuxo Juan. Bueno, eu organicei, ainda que me quero centrar nesa pregunta, como configurar os espacios rurais menos vulnerables ao lume, unha presentación teño un primeiro apartado, este das causas estruturais dos incendios, contribución ao diagnóstico, ou, noutras palabras máis simples, onde estamos e como chegamos até aquí. Advirto que eu non son, contrariamente a Juan Picos, non son experto en incendios. Cheguei ao tema dos incendios, digamos, desde a análise dos cambios no medio rural e dos usos da terra e das estruturas agrarias. A Asamblea da República de Portugal tivo a mala idea de pensar que eu podía contribuir desde este ámbito da economía agraria, do desenvolvemento rural, a diagnosticar o problema dos incendios forestais no país irmão e por eso estuve varios meses, 7 meses, traballando en 2 comisións técnicas independentes da Asamblea da República. Bueno, entro directamente en materia. O de onde estamos e como chegamos até aquí. Un recordatorio breve de cousas que todos e todas coñecedes. Os incendios forestais son en Galicia un problema crónico desde hai uns 50 anos, cando aparecen como problema grave é a partir das décadas dos 70 e 80. E a resposta política desde a Xunta de Galicia centrouse inicialmente, a partir da década dos 90, na creación dun potente dispositivo de extinción, o cual levou a un forte aumento dos fondos destinados a ese dispositivo. É un pouco complexo decir canto vai destinado hoxe ao dispositivo de extinción, pero se tomamos, por exemplo, os orzamentos, xa saiu antes, alguén o comentou, os orzamentos do Pladiga deste ano ascenden a 214 millóns de euros. En todo caso, aí mestúranse cousas que son máis de prevención, cousas de extinción. En todo caso, o que quería destacar, esa estrategia centrada no dispositivo de extinción tivo logros claros, que se ven moito en contraste con Portugal. E é que logrou reducir a superficie media queimada comparado coa que partíamos na década dos 70 e 80. Pero tamén ten límites. O primeiro é que eso non evita aumentos fortes da superficie queimada nos anos con condicións climáticas adversas. Ese ciclo de cada 4 ou 6 anos volvemos a encontrar picos en que aumenta rapidamente a superficie. E ten outro límite, que é isto do fire paradox en inglés, que podemos traducir por o paradoxo do lume, ou mellor, o paradoxo da extinción. E é que o éxito dese dispositivo en apagar a inmensa maioría dos focos, dos pequenos focos, aumenta o risco de grandes incendios, porque favorece a acumulación de máis combustible no territorio. E temos manifestacións recentes do problema, a de 2017, de outubro de 2017, e a máis recente, a de agosto de 2025. Este é o gráfico, antes se o puxo Juan, aí podemos ver eses picos cada 4 ou 6 anos, non me vou parar máis niso.
Ben, este problema, que arrastramos desde hai 50 anos, vese agravado polo actual contexto derivado do cambio climático. Por qué? Porque o cambio climático aumenta, polos motivos que en gran medida se expuxo Juan, aumenta o risco de incendios de gran intensidade que sobrepasan a capacidade de calquer dispositivo de extinción. E, de feito, o que se observa no caso galego, e se volvemos aquí, é cada vez menos incendios, pero un pequeno número deles, remítome as cifras que puxo Juan, un pequeno número deles alcanzan magnitudes sin precedentes. Que nos iba a decir que en Galicia íbamos ter incendios de máis de 10.000, de máis de 20.000 hectáreas. Dado que os factores climáticos son un dato, por lo menos a nivel dun territorio como Galicia, temos que centrarnos, se queremos ir avanzar en configurar espacios menos vulnerables ao lume, naquelo que depende de nós. E que depende de nós? Primeiro é seguir reducindo o número de incendios en período de alto risco, o cual implica modificar certas prácticas sociais, aínda que o número de incendios se reducido de modo sustancial nos últimos 20 anos. E, sobre todo, o que depende de nós é reducir o volume e a continuidade do combustible acumulado no territorio. E iso levanos a tres cuestións, simplificando. Eu tendo a ser de cabeza bastante cartesiana. A primeira é que superficie temos dedicada a cultivos e pastos e que superficie a arborado. Segunda cuestión, a selección de especies forestais e a discontinuidade desas especies forestais no territorio. E a terceira cuestión é lograr o control da vegetación arbustiva nos espacios forestais. E iso depende de que esa superficie forestal este xestionada, da xestión silvícola. En definitiva, a xestión do territorio e da paisaxe. Non estou dicindo nada original. No fondo, ainda que isto sone un pouco académico, vou comentar nos seguintes minutos, no fondo, as causas últimas de que os incendios se convertiran aquí nun problema crónico nos últimos 50 anos, temos que buscalas, ou polo menos eu relacionas, cos fortes cambios que experimentaron as áreas rurais en Galicia e os cambios paralelos nos usos do solo ao longo do último medio século. Primeiro, producíronse un acelerado declive e fortes cambios socioeconómicos nas áreas rurais. Non vos vou cansar con isto, pero sí resaltar que o gran motor de todos eses procesos foi a caída abrupta do emprego agrario. Isto, se comparamos a evolución galega con cualquier país desenvolvido da Unión Europea, que nos diferencia que nos chegamos a mediados do século XX co 70% da poboación ainda traballando na agricultura e en 60 anos recorremos o camiño que en outros países fora repartido durante máis de 2 séculos. Resultado, hoxe queda un de cada 20 agricultores que había no ano 50 e un de cada 10 dos que había no momento da integración na Unión Europea, hai 40 anos. Iso que provocou que ten interés do punto de vista dos incendios? Primeiro, unha forte disminución e envellecemento da poboación rural, que unido ao hábitat disperso, a estrutura dispersa do noso hábitat, implica que temos milleiros de aldeas cunha base demográfica cada vez máis débil. E implicou outra cousa que eu creo que non se destaca o suficiente, e é que da poboación que sigue vivindo no rural, a inmensa maioría está desvinculada da xestión das terras. E o mesmo sucede para os propietarios. Temos, e aí está a estrutura da propiedade da terra como condicionante. Galicia ten 1,7 millóns de propietarios de fincas rústicas, a inmensa maioría deles, incluído eu, desvinculados da xestión desas terras. Ao mesmo tempo, producíronse fortes cambios nos usos da terra, que podemos resumir eses tres procesos. Houve un forte retroceso do espazo agrogandeiro, as terras de cultivos e pastos, unha expansión da superficie arborada e un aumento máis forte das terras abandonadas. O resultado é que dos 3 millóns de hectáreas que máis ou menos ten de territorio Galicia, hoxe a superficie dedicada a cultivos e pastos non pasa da quinta parte, o 20%, que é a metade da media española e europea. E, en cambio, temos a metade do territorio que corresponde a terras abandonadas ou terras, superficies, arboradas, pero sin xestión silvícola, onde medra de forma incontrolada o mato. Cun problema adicional, e é a expansión e a desorde da interface urbano-forestal. Zonas de contacto entre núcleos poboados,
Por decirlo de forma gráfica, poño aí o mato e as árbores foron avanzando para as casas, é o que pasa na miña parroquia, e ao mesmo tempo, que sucede sobre todo nas áreas periurbanas, as casas das instalacións empresariais foron avanzando cara ao monte. Poderíamos pensar e decir, bueno, esta é unha teoría moi ben posta, pero e iso que ten que ver co dos incendios? A relevancia que teñen eses factores estructurais, eses cambios demográficos, cambios nos usos da terra para os incendios, vémola cando analizamos as zonas dentro da xeografía galega onde se concentra en maior medida o problema dos incendios e onde ese problema, até agora, polo menos, é moito menor. Concreto, o problema dos incendios vense concentrando en dous tipos de zonas. Aquí tomo os termos prestados a colegas da Universidade de Santiago en Lugo, nun traballo de Rafa Crecente, desgraciadamente falecido, e Eduardo Corbelle, onde se ven concentrando o problema dos incendios. Por un lado, no que eles denominaban o rural urbanizado e forestado. Áreas periurbanas, costeiras, con altas densidades de poboación, un crecemento urbano disperso e coa maior parte do territorio dedicado ao arborado, principalmente eucalipto e de forma secundaria piñeiro. É o exemplo dos incendios de 2017. E outro tipo de zonas nas que se ven concentrando o problema dos incendios é o que denominaban Rafa e Eduardo o rural abandonado, é dizer, áreas de montaña do interior, cun despoboamento máis acusado e coa paisaxe dominada sobre todo polo mato. O mato tamén arborado en gran parte ou predominantemente de frondosas autóctonas, pero non xestionado. Exemplo, os incendios de 2025, os do pasado mes de agosto. No extremo contrario, os municipios menos afectados nas últimas décadas polos incendios correspóndense con dous tipos de zonas. Por un lado, as áreas gandeiras da mitade setentrional, onde hai un maior uso agrario do territorio, agrícola gandeiro. E, por outro lado, até agora as comarcas do terzo norte de Galicia, cunha produción forestal especializada en eucalipto, pero relativamente ou razonablemente xestionadas. Ainda que hai pouco, escoitelle a Juan algo que me deixou preocupado, e é que estas comarcas do terzo norte de Galicia, pensando a medio prazo, poden ter un risco importante, pero eu digo, o que pasou até agora, plasmado en mapas. Este mapa é que elaboraran Rafa e Eduardo Corbelle, e aquí temos as tres Galicias do punto de vista dos usos do solo, collendo datos de 1985 a 2005, as dúas primeiras décadas de integración europea. En azul está o que o rural urbanizado e forestado, en verde o que eles chamaban rural activo, esas comarcas gandeiras do metade norte, onde se mantén un maior uso de cultivos, unha maior presencia de cultivos e pastos, e en cor lila está o que denominaban o rural abandonado, onde o que predomina é o mato. Este é un mapa con datos para o período 85-2005. Este é un mapa similar que procede dun traballo que fixemos hai pouco Eduardo Corbelle e eu con datos a nivel municipal. E saenos unha tipoloxía similar. Por un lado, temos o que o urbano, os concellos urbanos, o que está en vermello, en azul, os concellos onde o que predomina é a plantacións forestais, eucalipto e piñeiro, en verde, onde domina o uso agropecuario, e en cor lila, onde predomina o mato. Se comparamos este mapa co anterior, vemos claramente como isto foi retrocedendo. O verde foi retrocedendo, mentres que avanza, son datos 2 décadas despois, o que pasou nesas 2 décadas é que foi ampliándose o que está en morado e retrocedendo e ampliándose tamén o que está en azul e retrocedendo máis o que está en verde. Isto ten algunha relación cos incendios? Decía eu antes, o que arde sobre todo é isto azul e isto aquí. Bueno, isto eran con datos cuantitativos, pero isto, aforrovos isto. Era para demostrar cuantitativamente de que sí, de que o que máis arde. De forma visual, este é un mapa
sobre a superficie ardida a nivel municipal en España no período 2006-2015. Son datos antigos, non teño que pedirle a Juan que me pase un mapa con datos máis actualizados. En todo caso, vedes a relación clara que existe cos usos do solo que víamos antes. E se non estaba clara, coa mellor intención, fixen esta pequena montaxe. E aquí temos o mapa dos usos que víamos antes, e aquí tedes a superficie ardida nas dúas primeiras décadas deste século. A relación, eu creo que bastante clara. Bueno, partindo disso, vou á pregunta que creaba expectativas excesivas. Vou mirando o reloxo porque, ainda que no programa poñía a previsión de 45 minutos, pactei cos organizadores de reducir a 30. Canto me queda? 13. Bien, bueno, que a presión ha sido tempo. Bueno, como configurar ou que facer, podíamos decir. A partir deste diagnóstico que Juan expuxo con moita máis precisión, eu tratei de complementar con algunhas cosas, que facer? Eu aquí casi podía concluir xa, é dicir, porque eu creo que temos unha guía do que facer coa ventaxa de que non é un documento académico, senón é o dictame aprobado por unha comisión do Parlamento de Galicia. É o dictame final que aprobou a Comisión do Parlamento de Galicia que se constituiu despois dos incendios de 2017 e que foi aprobado ese dictame, creo lembrar, en agosto de 2018. O título longo é este. Ese dictame recolle un diagnóstico sobre o porqué, cales son as causas dos incendios, e toda unha serie de recomendacións, 123 recomendacións. Moitas das ideas que figuran nese dictame proveñen dun dictame anterior, aprobado en 2006, a raíz dos incendios de 2006. Pero o dictame de 2018 para min ten unha ventaxa, e é que o de 2006 foi aprobado no Parlamento pola maioría naquel momento gobernante, é Partido Socialista e BNG, coa oposición frontal do Partido Popular, e o dictame de 2018 non só foi apoiado pola forza política maioritaria en Galicia, senón que era a ponencia correspondía ao Partido Popular. E aínda que só foi votado favorablemente polo Partido Popular e Partido Socialista, constame directamente que tanto BNG como En Marea, que é outro grupo parlamentario existente naquele momento, estaban de acordo como mínimo no 80% das recomendacións. Por lo tanto, aí temos plasmado nun documento recollido ou aprobado polo Parlamento Galego unha guía de actuación que eu creo que, coas algunha actualización necesaria, pero en líneas xerais sigue sendo válida. Cal é o noso problema? Que despois de 8 anos, se vos repasades as 123 recomendacións, pois acaso trouxenme aquí, pois alguén tiña curiosidade, se repasades as 123 recomendacións, veredes que o grau de cumprimento ou avances nesas recomendacións é escasísimo. Escasísimo. Para non quedarme aquí, porque decir, pois mira, remítome ao dictame, si entramos brevemente en que se pode facer para lograr espacios rurais menos vulnerables ao lume, creo que hai que diferenciar o urxente do importante, de entrada. O urxente que é? Avanzar na aplicación das medidas de prevención que están establecidas na normativa desde 2007, desde a Lei de Prevención de Incendios 2007. Refírome sobre todo á xestión da biomasa nas faixas secundarias, en torno aos núcleos de poboación, vías de comunicación e instalacións empresariais. Por que isto é urxente? Porque é a vía para evitar que moitos incendios de forma rápida se convirtan nun problema de protección civil, no que os medios teñen que concentrarse en salvar as casas e os bens e a propia vida das persoas e, polo tanto, deixase arder o lume. Ahora ben, sobre isto, sobre o que é urxente, eu, si, me parece necesario dous matices. O primeiro que poño aquí, salto-me isto de aquí, o control da vegetación nesas faixas secundarias a través do desbroce convén ter en conta que supón un custo elevado para os propietarios de forma recurrente, todos os anos, como mínimo unha vez ao ano, sin ningún retorno económico. Por lo tanto, creo que é necesaria unha pensada, isto sirve como solución de urxencia, pero é necesaria unha pensada sobre a viabilidade desta mecanismo e como se reparten os custos. A alternativa sustentable
económica e socialmente, é fomentar nesas faixas usos da terra que eviten a acumulación de combustible e que xeren ingresos para os propietarios. E iso é usos agrogandeiros, é dizer, cultivos e pastos. De feito, este é o obxectivo, aparte de figurar nas recomendacións da Comisión do Parlamento, este é o obxectivo de dous instrumentos que están na Lei de Recuperación da Terra Agraria aprobada en 2021. O das aldeas modelo, que non era tanto da rehabilitación urbanística das aldeas, senón sería máis ben, eu creo que era máis adecuado chamar aldeas seguras, que era a recuperación dun uso rogandeiro no entorno, e os chamados polígonos cortalume. Cal é o problema? Se nós miramos o volume de actuacións con estes dous instrumentos desde que se aprobou, é absolutamente irrelevante. E o último matiz sobre isto, sobre o urxente, é que convén ser consciente que en incendios de gran intensidade, nos que o risco é cada vez maior, a eficacia que teñen esas faixas de protección vese moi limitada, porque se producen proxeccións do lume a centenares de metros, mesmo a varios kilómetros. Nos incendios de outubro de 2017 en Portugal detectamos arderon polígonos empresariais nos que o foco máis próximo do lume estaba a 2,5 km. Produciuse algunha proxección de 2,5 km. Por lo tanto, o relevante é a paisaxe e a ocupación do solo que configuramos no conxunto do territorio, non só nesas faixas secundarias. Canto me queda? 7 minutos. Entón, o importante é lograr unha ordenación e unha xestión activa do territorio, en particular das terras de monte. E para esa ordenación, non digo nada original, necesitamos reconstituir un uso diversificado, multifuncional do monte, adaptado ás demandas, ás condicións das demandas actuais. Non falo nada de retornar a realidade que tiñamos hai 50, 60 anos. Eu son da aldea, teño unha idade e eu non idealizo o rural que vivín cando era rapaz. E non me plantexo como obxectivo decir, hai que volver a algo máis parecido a aquilo. Pero sí necesitamos volver a un uso máis diversificado e multifuncional do monte, no que teñen cabida usos moi diversos. Aquí poño desde distintos tipos de produción de madeira, gandeiría extensiva, aproveitamento da biomasa e outras fontes de enerxías renovables. O importante é cunha ordenación e unha xestión activa deses usos. Neste sentido, dúas ideas xerais que me parecen importantes da que sonen, ao mellor, moi abstractas. A primeira é que os usos do territorio non poden configurarse de espaldas ao mercado. Necesitamos, digamos, producir bens que teñen que ser no mercado. Pero tampouco poden deixarse só en mans do mercado. E menos a ordenación do territorio non pode deixarse en mans de determinados intereses privados. Que en Galicia algo veu sucedendo nas últimas décadas. E a outra idea xeral é que eu creo que é imprescindible ter en conta un principio, é que todo o que queiramos que se produza no noso territorio, nas terras, ten que ser pagado por alguén. E, polo tanto, ten que responder a unha demanda social real. Unha demanda social real que pode pagar o mercado, gandeiría de vacún, de carne, e monte de ramo. O futuro da xestión do territorio vai depender en gran medida de como funciona o mercado da carne de vacún. Pero en moitos casos non son bens que non retribúe o mercado, sobre todo as funcións ambientais e territoriais. Entón, neses casos, eso ten que ser retribuído, por quen? Polo conxunto da sociedade a través de transferencias públicas. Non como axudas para os pobriños rurais. Non, é a vía no que as sociedades civilizadas retribúen funcións que demanda a sociedade que non paga o mercado. Aí poño exemplos na PAC actual. Temos os ecoreximes, como o de pastoreo extensivo, temos as axudas agroambientais, temos potencialmente os pagos en zona Natura 2000, que en Galicia non se poden activar porque non hai plans de ordenación da rede Natura. Dentro desa configuración dunha ordenación e xestión máis activa do territorio, eu considero imprescindible revertir a contracción das terras de cultivos e pastos que se veu producindo no último medio século e recuperar para cultivos e pastos terras actualmente abandonadas. E trouxemos aquí
algúns resultados dun estudo que elaboramos un grupo de investigadores da Universidade de Santiago e da Universidade de Vigo en 2019 para a Xunta de Galicia. O que tratamos nese estudo foi de cuantificar, estimar, cal era o volume de terras abandonadas, ocupadas polo mato, que eran susceptibles, dada a súa capacidade productiva, de dedicarse a cultivos ou prados. Non entramos en terras actualmente arboladas que tamén podrían ter potencial. Non, simplemente collendo as superficies abandonadas. E os resultados permitíronos identificar algo máis de medio millón de hectáreas de terras actualmente abandonadas que son potencialmente movilizables para cultivos e pastos. 500.000, algo máis. Iso suporía prácticamente duplicar a actual superficie agraria utilizada en Galicia. Son 600.000 hectáreas. É certo que tampouco, digamos, non podemos autoengañarnos. Aí están terras de alta capacidade productiva, aptas para o cultivo intensivo, pero que son poucas dentro das terras abandonadas, e que están concentradas principalmente en certas comarcas da provincia da Coruña. E depois, sobre todo, están terras aptas para prados, para pastos. Poño neste mapa. Este é un mapa de Galicia e aí fixen un zoom en Monte de Ramo. O que está en azul así máis oscuro son unhas 54.000 hectáreas de terras que serían aptas para o cultivo intensivo e que están abandonadas. Están a mato. Están principalmente, se vos fixades, zonas do interior da Coruña, tamén por outras partes de Galicia. Pero interésame, non se ve moi ben aquí, o que está en verde son 225.000 hectáreas con elevada aptitude para prados, ainda que non para cultivos. E outras 180.000 con aptitude para pasto extensivo, principalmente cunha finalidade non só productiva, senón ambiental. Estas están concentradas, isto que está en verde e en este amarelo, vedes que están, en gran medida, na áreas montañosas da tercio oriental de Galicia e en gran parte da provincia de Ourense. E aquí tedes o mapa de Monte de Ramo. En Monte de Ramo, trouxeme aquí as cifras, porque non memorizo isto. No caso de Monte de Ramo, que nos saía é que as superficies a mato, que eran potencialmente recuperables para un uso, principalmente para pastos, eran unhas 3.600 hectáreas, que é algo máis da cuarta parte da superficie do concello. E o que está en verde é terras con boas aptitudes para pastos, o que está máis con esta cor máis, non sei como decir, verde e diluído, sería só para pasto extensivo. Falamos de unhas 1.800 hectáreas no primeiro caso, que está en verde, 1.600, 1.700, o que está nese verde máis diluído. Unha cuestión central, quedanme pouco tempo, supoño, unha cuestión central é, bueno, moi ben, todo isto está moi ben, pero e quen vai facer iso? Quen pode protagonizar esa xestión máis activa tanto para usos agronómicos como forestais? Aí temos un condicionante. Temos un reducido volume e un notable envellecemento da man de obra agraria, e o máis parecido, se queremos aproximarnos aos silvicultores, non aos propietarios, é se tomamos os datos da estrutura prioritaria dos solicitantes de cortas de madeira. O envellecemento é maior. Son datos que agora son públicos, podelos ver no Instituto Galego de Estatística. Entón, ese é un problema. Pero eu sobre isto quero plantear unha reflexión máis xeral. E é que o desexable que a xestión activa do territorio teña como base e contribúa a revitalizar demográfica e socioeconómicamente as áreas rurais. Que as dúas cousas vayan da man. Pero compre ter claro que a relación entre os dous procesos, xestión activa do territorio e recuperación demográfica ou estabilización demográfica das áreas rurais, hoxe é complexa. Por qué? Porque nos últimos 60 anos, isto non pasou só en Galicia, en xeral, en Europa, o que se produciu unha separación cada vez maior entre poboación rural e espacio rural. Cando eu era rapaz, os habitantes da parroquia todos vivían da agricultura e xestionaban activamente o territorio. Hoxe en día hai unha desvinculación cada vez maior entre quen vive e quen xestiona o territorio. Por qué? Pola desagrarización da poboación rural, a inmensa maioría non traballa na agricultura,
E por algo que moitas veces non se destaca o suficiente. A crecente mobilidade diaria da poboación. É dicir, poño aí o dato, máis da mitad da poboación galega que traballa nun concello diferente aquel no que reside, incluído falando das áreas rurais. Entón, disto derívase unhas consecuencias que me parece importante ter en conta. A revitalización demográfica das áreas rurais non asegura unha adecuada xestión das terras. O exemplo máis claro temos nas zonas periurbanas. Aí temos alta densidade de poboación, medra, pero quen xestiona o territorio? En sentido contrario, a revitalización, un repoboamento das áreas rurais para que se xa posible xestionar o territorio, non é sempre unha condición necesaria. Tú podes ter, non estou falando de xente que viva en Madrid e que xestione a través de... Estou falando de persoas que residan en vilas e que, digamos, xestionen territorio en certos kilómetros. Neste sentido, eu planteo esta pregunta que sei que pode ser polémica, pero gusta meterme en charcos. E é, nas comarcas cun despoboamento rural máis... As comarcas rurais cun despoboamento máis acusado, eu creo que nos debemos plantexar cuestión de se non resulta inevitable aceptar que no futuro unha boa parte da xestión das terras vai ser realizado por persoas ou empresas que non residen ali. Cando digo ali, non residen na mesma parroquia, son que residen mellor nunha vila situada a 20, 30 ou 40 kilómetros. Eso complementado coa xestión pública de espacios naturais protegidos. E a cuestión é, para mí non é o ideal. Para mí gustaríame que a miña parroquia fora o centro do mundo e que tuviéramos universidade, aeroporto e polo menos centro de saúde máis perto. Pero, se non se asume iso, quen vai xestionar o territorio a medio e longo prazo en moitas zonas? En todo caso, para todas as comarcas, a xestión adecuada do territorio vai exixir conciliar os intereses de tres colectivos que hai 60 anos eran casi coincidentes, pero que cada vez coinciden menos. Tres colectivos. A poboación que vive pensemos a escala parroquial ou nun concello, a poboación que reside ali, os propietarios das terras e as persoas ou empresas interesadas no aproveitamento desas terras. Estes tres colectivos cada vez coinciden menos. E ou articulamos as relacións entre eles ou non imos encontrar solución ao problema. Vou xa concluindo. No fondo, se queremos reducir o risco de incendios a medio e longo prazo, creo que isto require, poño aí unha reforma estructural. Se fora ainda máis antigo, dirá unha reforma agraria ou agroforestal. Necesitamos, isto é algo que veño pensando, ou no que veño repetindo desde aí xa unhas cuantas décadas, e cada vez que pasa o tempo é máis urxente. Necesitamos unha reforma estructural non centrada na estrutura da propiedade. Non se trata de decir, non, é que imos concentrar en vez de 1.700.000 propietarios, todo, pero sí nos usos da terra e no alcance dos dereitos de propiedade. Eso necesitamos tocarlo. E hai tres elementos centrais desa reforma estructural. O primeiro é unha ordenación efectiva dos usos do solo. Non estou falando de plans nin papéis, é ordenación efectiva, que delimite as terras urbanizables, as de vocación forestal, cunha ordenación por especies que evite grandes extensións monoespecíficas e que recupere paisaxe en mosaico, e as terras reservadas para cultivos e pastos. Entón, en primeiro lugar, unha ordenación real dos usos do solo. Isto sería o que, cara onde ir. E as outras dous elementos serían o como, cousas que me parece imprescindible para avanzar nesa dirección. Por un lado, necesitamos configurar no marco legal e nas políticas públicas aplicadas un novo equilibrio entre propietarios e usuarios actuais ou potenciais das terras. E digo de forma clara, un novo equilibrio que priorice o uso adecuado das superficies frente aos dereitos de propiedade. Non se trata de quitarlle a ninguén as terras, pero a capacidade de decisión sobre que facer con elas ten que poñerse por baixo das necesidades colectivas. E o terceiro, o último elemento para avanzar nesa dirección é adecuar as diferentes políticas públicas á ordenación de usos aprobada, correxindo dous problemas que vimos tendo non só en Galicia, pero desde logo en Galicia. O primeiro é a fragmentación de políticas. Podría poñer exemplos. Nunha mesma consellería podedes encontrar
políticas non só non coordinadas, senón contradictorias entre sí. E o segundo problema que necesitamos corregir, cando digo adecuar as distintas políticas públicas á ordenación de usos aprobados, é outro hábito que ainda temos máis extendido, que é multiplicar plans e normas sin mecanismos reais de aplicación e seguimento. Exemplo recente, a moratoria de eucalipto. O problema non é que é o que pon a moratoria de eucalipto, o problema é que o sistema que agora se puxo é tan complexo como unha especie de mercado de dereitos de plantación que eu non entro a opinar se me parece ben ou mal. É que non hai medios, non vai haber mecanismos para aplicar iso. Entón, dito de forma máis coloquial, o papel aguanto todo, o DOGA tamén o aguanta todo, pero con iso non solucionamos os problemas. E vou concluindo. Para min a parte boa é que para todo isto que acabo de decir non partimos de cero. No fondo, do que se trata de, polo menos para empezar a andar, de aplicar o marco legal e os instrumentos xa aprobados nas dúas últimas décadas. E neste sentido, nas dúas últimas décadas, hai claramente dúas ondas reformistas nestas cuestións desde o ámbito autonómico, desde a Xunta de Galicia. Na primeira non me vou parar moito porque non me gusta falar de cosas na que un estuve implicado, non? E tampouco teño un problema de autoestima tan grande para necesitar reivindicar que vos éramos e mira tú o que fixemos. En todo caso, eu creo que nos anos 2006-2009 sí que houve un intento de sentar as bases dunha nova política de mobilidade de terras, de prevención de incendios e ordenación do monte. Poño aí os exemplos de, digamos, textos normativos e instrumentos que se puxeron en marcha. E houve unha nova onda reformista, chamémoslle así, da Xunta de Galicia, a partir de 2018 en resposta aos incendios de 2017. De aí está o dictame da Comisión do Parlamento que antes mencionaba, está a Lei de Recuperación da Terra Agraria de 2021 e está algo que debe estar en algún caixón, que é o anteproxecto de loita integral contra os incendios forestais, que está aí desde 2023. En concreto, eu son dos que defende que a Lei de Recuperación da Terra Agraria é unha caixa de ferramentas en xeral na boa dirección e con un enorme potencial que está aínda por desenvolver. Poño aquí os instrumentos previstos, algúns dos instrumentos previstos na lei, e que teñen moito potencial para avanzar nesa dirección. Esta é a última diapositiva, ahora sí que xa acabo. A ver, todo isto se hai unha cosa que compre ter claro. E cando un, ademais de experiencia académica, nunha outra vida, tuvo algunha responsabilidade de decisión política, aínda o tuve máis claro. Os resultados dos cambios nas políticas, nos instrumentos que afectan a ordenación e xestión das terras só se van deixar sentir a medio e longo prazo. Que ninguén espere resultados milagrosos nun ano, nin siquiera nunha legislatura. Isto compre telo claro. Pero, recoñecido iso, isto é o que fai difícil actuar políticamente con decisión, porque os resultados non é como inauguro un camiño, inauguro tal, isto é facilísimo, executo fondos e depois corto a cinta. De todos modos, recoñecendo, isto pode parecer pouco esperanzador, de que só a medio e longo prazo se notarían os resultados, recoñecendo iso, eu creo que é urxente actuar con moita máis decisión para reducir o combustible acumulado no territorio e a súa continuidade. Poño dous exemplos son. Na Lei de Recuperación da Terra Agraria prevese para a actuación do mecanismo dos polígonos agroforestais, que eu creo que é moi interesante, ponse a exigencia dun acordo do 70% dos propietarios do 70% das terras. Eu creo que ese límite ten que baixarse. Xo defendín cando estaba a debate da lei. E do mesmo modo, eu creo que compre unha actuación moito máis contundente en relación coas terras de propietarios descoñecidos. Unha intervención cautelar, porque senón imos ter aí unha bomba de reloxería cada vez maior. Estamos falando de centos de miles de parcelas. Non falo de, cando digo de propietarios descoñecidos, non identificados. Se non facemos iso, e isto non é ningunha ameaza ni ningunha premonición, a intervención de Juan deixaba claro, pero se non facemos iso, eu creo que imos asistir a incendios cada vez máis extremos, con impactos catastróficos non só sobre as terras, senón sobre as vivendas e os núcleos de poboación.
O mes de agosto pasado ardeu unha aldea que eu coñezo, porque teño un compañero que é de ali, San Vicente, en Vilamartín de Valdeorras, que non é precisamente unha aldea pequena, é casi unha vila para o estándar da Peroxa, eso é casi unha parroquia concentrada nun núcleo de poboación. E unha dúbida e unha preocupación final. E é que me dá a impresión, se antes falaba dun pulo reformista da Xunta de Galicia a partir de 2018, eu teño a impresión, aquí poño como interrogante, de que ese pulo reformista que se iniciou estáse freando ou abandonándose desde 2024, nos 2 últimos anos. E nese sentido eu observo unha gran diferencia, e estou falando do mesmo partido político gobernante, unha gran diferencia entre a resposta aos incendios, por tanto, non estou falando de que vos éramos nós e que malo está. Digo, con o mesmo partido gobernante, eu observo unha enorme diferencia entre a resposta do Parlamento e a Xunta de Galicia aos incendios de 2017 e a resposta que estamos vendo aos incendios de 2025, en que o acento se pon en máis medios de extinción e non se actúa sobre os temas que estuve comentando aquí. Bueno, non me botaches a bronca, pero seguro que me pasei, entón, disculpas por pasarme de tempo. Ben.